dirixir o libro. Presentarte e presentar o libro e o seu autor ou autora. Tes que facer tamén un resumo moi breve de 3 liñas, sen ningún spoiler. Tes que explicar por que decidiches este libro e podes ler un fragmento, ensinar algunha ilustración ou facer ti o teu propio debuxo sobre ese libro. Explica por que recomendas este libro. Paso 2. Organizar. Como facer un book trailer. Pensa como queres transmitir a información anterior e crea un sinxelo guión con 4 pasos en viñetas. Aí saberás como queda o teu video. Confía na tua creatividade. Paso 3. Como gravar o teu vídeo. Pois podes facelo con tablets, ordenadores, móviles, Cosas que se che ocurran. E tamén o podes editar con Canva, Cactus ou calquer cousa. Recorda que o teu vídeo non pode durar máis de 5 minutos e ten que ser en grupos de al menos 5 persoas. E recorda, ten que ser en galego. Esta é unha ilustración do vídeo anterior. Paso número 1. Paso número 2. Paso número 3. E paso número 4.